a primavera, saiu o sol. Lola, que boa tarde quedou para sementar as patacas. Ben, vamos xa. Ti sobes aquí? Pero ti, cantos anos tes? 90. E ora colle a pataca? É pam, pam, é pam, pam, é pam, pam. O importante para sementar a pataca é ter a pataca. Claro. Vexo que vos as botades partidas. Si, algunhas partes as que son grandes ao medio, e as outras van inteiras. Esta pequena que ten Lola xa vai inteira, non? Estas van todas así inteiras. Xa levan o gromo e van para botar. Lola, ti vas te movendo e vas... Si, vou collendo así e vou botando así e o que fa. Ti fala un pouco ao ollo. Xancha que o cu. Oi, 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 oi. E colluche así e tiroas. Non, coño, botas eu. Eu non. Eu só lo miro. Ei, vai! Agárrate. Supesto. Agárrate. Ve, ti vas segura aquí. Estamos grabando, claro. Claro que tá. Ti vas segura aquí, Lola. Si, despois de ver... Que equilibrio, Acostumbrada a andar en burros, en cabalos, en bestas, en todos os sitios. Cal é o tamaño apropiado para sementar a pataca? O tamaño sería isto. Así pequeniña. E canto tempo teremos que esperar para poder recollelas? No, hasta, de hoxe, pois, hasta o mes de setembro. Vas concentrada, Esa cala me poño tola. Que é peor, sementalas ou recollelas? Pois eu penso que é un poquinho peor recollelas, porque están un pouco máis abaixo. Hai que agachar o lombo. É un día de traballo vir sementar as patacas, pero tamén é un día para pasalo ben. Vos vides toda a familia. Aquí pásase ben, na terra, pasando o día, pásase ben. Lola, ti pasa toda a familia a traballar, ben ata a bisneta. Ai, neta, claro. Cantos anos levas ti sementando patacas, Lola? Desde que tiña 16 ou 17 anos. Tiño 90. E con este calor que fai e todo, eu xa estou cansada. Ai, mamá querida. Pura, veño co capacho baleiro do que me fixo traballar a túa familia esta tarde. Pois hai te chamar para recollelas, a ver. Vives unha situación de discapacidade no mundo rural, como é isto? Eu teño esclerosis múltiple. E, bueno, sempre vivimos aquí no pueblo. Levase moito mellor, que eu penso que se leva moito mellor que nunha ciudad. E cando son situacións así de traballo no campo, ti, dende logo, eres a que supervisas. Lola traballa e pura supervisa. Exactamente. E en días como hoxe, a pequena Alma prefire quedar contigo ou vai para o campo? Vai con eles. Vai con eles? Sí. Saiu rural, a pequena. Vamos ver, a ver. Pura é a que fai o café? Ou falo ti, Lola? Eu. Ti fai o café agora? Pois teremos que ir tomalo, porque despois de tanto traballo... Sí, señor. Café, hai chupito. Sí, Hai de todo. e tes de todo.